Tier list de mellores e peores, sobre todo, logos de esquerda de todo o mundo. Outro día topeime en Twitter un fío cos mellores logos que en teoría iba poñendo a xente sobre partidos de esquerda e demais. E vamos ratealos de peor a mellor. Empezamos polo peor de todos, o que lle poño un la Francia insumisa. Terrible, está todo mal. O sea, non pode ser que me poñas un garabato dun logo. Es que sí, que técnicamente non é un garabato, é a letra Fi grega de Francia insumisa, ¿no? Casi é peor, casi preferio o garabato. Fíjate o que che digo. E que ten que ver a Fi grega aquí con Francia, ¿no? Todo mal, todo mal. Para min isto está ao principio da tabla como peor. Subimos un peldaño que é algo mellor, pero tampouco te creas que moito. O partido Samajwadi, o partido socialista da India, que basicamente fixeron un logo con Word. Pero que isto é ter poucas ganas de preocuparte polo deseño en calquera aspecto. E no mesmo lado temos o Partido Socialista dos Países Baixos, que decidiron poñer as letras e un tomate. Isto pasou por un montón de filtros e nadie tivo nada que decir, sabes? Un tomate cunha estrela e dixeron, no, genial, isto representa a todos os socialistas de Países Baixos. Hai falta de interés, hai falta de ganas, hai falta de deseño, hai falta de todo. O sea, isto está como un poquinho mellor que a Francia insumisa, pero non moito máis. Subimos un nivel e empezamos con Frente Amplio, que é o Frente Amplio de Chile, concretamente, que hai moitos frentes amplios polo mundo. Eu non sei que lle pasa aos frentes que mezclan colores, gusta un montón poñer todos os colores que representan a todos os aspectos das organizacións que existen. Precisamente aquí o que se ve é como unha rotura, ¿no? Como un montón de cousas separadas e unidas á forza. O sea, o rollo de frente non mo chega a transmitir tanto como outras que podremos ver máis adiante. Die Linke. Esto son os socialistas alemáns. Aquí parece que hai algo de intención, pero en realidad, se te fixas, non hai nada, sabes? O sea, este logo non é nada en sí mesmo. O sea, son as letras tiradas aí. Hai unha pequena intención co triángulo de aí, pero en realidad nada. E por encima, isto non sei se decirlo, pero ten un parecido moi pouco agraciado dentro da historia alemana, que vos deixo por aquí. De novo os franceses e ademais co agravante de Fronte Popular, que aquí pasaron de todo, puxeron as letras, puxeron os colores e dixeron, xa está feito, con isto vamos tirando. É un pouco mismo o caso de Frente Amplio, que poñer todos os colores e xa está, somos un, porque somos tan representados todos á vez, pero separados, que creo que fala un pouco tamén de como está a esquerda a nivel mundial, ¿no? Nada, basicamente os franceses non fixeron nada novo no tema de logos de esquerda dende o puño á rosa. No seguinte nivel, chamelle logos socialdemócratas e outras movidas, porque basicamente son un grupo de logos que sufren da mesma enfermidade, ¿no? Que parecen tan simples que dis ti, pues ten que haber algo detrás, ¿no? Me parece que hai unha idea esbozada, sabes? No Partido Comunista de Francia como que hai unha estrella cunha folla, no de bloco de esquerda hai como unha estrella que é unha persoa, pero cando miras ben non hai nada, sabes? Que eu entendo o punto da sobriedade e tal, pero que parecen sacados dun catálogo de logos, parece que teñen algo que decir, pero en realidad, cando vas non hai nada. A sobriedade aquí non me vale como argumento para defender a logos que son basicamente como pequenas ideas que parece que hai algo, pero en realidad non hai nada. O sea, logo, se subimos un nivel, temos, por exemplo, o Partido Socialista de Estados Unidos, que ten bo fondo, ¿no? Como que a idea desta de facer como un sello, ¿no? Que une a mando negro e a mando blanco co mundo detrás, como que está moi ben de intención, pero é que o debuxo baixa ya moitísimas. Ademais, dato curioso, a min recórdame os debuxos de Gesto, unha revista de Cristiana para nenos que, se tedes aí a conexión, xa sabedes do que falo. Logo temos o Frente de Liberación de Mozambique. Estos logos o que comparten é que son como bonitos e feos a vez. De todos os que teño analizado, creo que o único que ten un instrumento musical é un millo no medio. O sea, creo que se entende a mensaxe. Creo que é máis unha ilustración que outra cousa, que un logo, pero pareceme interesante, parece que intenta contar algo. De todas formas, como logo regular. Logo temos o Partido Democrático de los Pueblos de Turquía, como que a idea non é tremenda, pero a execución é moi hippie, ¿no? É raro e chulo, ten algo. Logo temos Unión por la Esperanza, que é unha coalición ecuatoriana. Volvemos ao rollo de moitos colores unidos. Hai unha intención, ¿no? Como que a mariposa, os colores. Quizá hai demasiadas cousas, aí está o problema. É curioso como que non teñen medo a arriscar, ¿no? Hai varias cousas que quizá podrían funcionar ben por separado e igual o que lle falta é precisamente eso. Non está resolto genial, pero interesante, polo menos. Logo xa subimos un nivel, estamos no 6/10. Logo temos o Partido Socialista de Chile, que faime gracia que teña o continente inteiro, ¿no? Como que intenta contar algo, co poñer a Latinoamérica no logo, pero eu creo que é moi ambicioso para o meu gusto. Sobre todo para un logo que ten moitísimos detalles, nin siquiera é un debuxo, nin nada. O chulo para min é o detalle do Tokikura, que é o hacha de guerra mapuche que está no medio, e dalle algo de
carácter, ¿no? Pero, bueno, ainda así, o de incluir o mapa enteiro. Logo temos o logo de Siriza, que se non sabes grego, aquí pon Estrella Pizza, pero supoño que se es grego podes identificar que hai un xogo entre as dúas primeiras letras que fa unha estrella. Pareceme que é algo interesante, ainda que non sei se está resolto da mellor forma, porque despois o logo que as dúas primeiras letras, a estrella, non sei, hai cosas que non me acaban de pechar como logo, pero bueno, é interesante, é algo que non vira antes. Xa entramos en territorio galego ca UPG, Unión do Pobo Galego, que o único que lle compra este logo é o xogo da G ca Fouce o Martelo, que parecen os símbolos castrexos, estos míticos de círculos concéntricos. O que máis ten pecado de todas formas é as letras nunha helvética finiña, aburridísima, o sea, creo que lle acaba de faltar algo para cerrar. De todas formas, é un logo xa histórico, pero ainda así creo que hai cosas que se poderían traballar. E falando de nacionalismo galego, temos o Bloque Nacionalista Galega, que este é o logo de 2017, cando entrou Ana Pontón e deulle unha volta a todo, non? Eu creo que o maior fallo é que a bandeira perdeuse, o sea, é unha estrela vermella sobre unha bandeira azul, non se acaba de ver a bandeira de Galicia, pero o maior crimen para min son as minúsculas, que a letra con serifa moi bonita, pero o BNG perde a forza en minúscula, o sea, a bandeira non é a que tal, e que este en minúscula a min rómpeme todo. O Partido Comunista de Uruguai, que este non é o logo oficial, pero que como que fixeron un novo diseño no centenario e intentaron meter todos os símbolos que o identifican dentro das letras. É obxectivamente un erro, pero é tan potente a imaxe que teño yo que comprar. É máis unha ilustración que un logo, pero non sei, como que o primeiro impacto ben dicho ben, xa sabes de que vai o rollo. E comezamos a entrar na parte alta da lista, estos son os que eu califiquei como setes. O Partido Democrático Indonesio lucha. Mola porque está ben feito e a vez parece raro dende aquí, no, ver un touro como símbolo da esquerda, no? Isto ven de que na ideoloxía republicana indonesa o toro batén, que é originario de ali, representa o cuarto poder, que é o pueblo, no? Entón, así que aquí é como unha apropiación populista do touro como símbolo popular, no? Así cos ollos vermellos e enfadado. E pareceme que está como ben resolto. Logo temos os Traballadores Unidos de Portugal, que casi non o meto no sete, pero é que me chama moita atención. Ten quizá moitas cousas para ser un logo, pero resultame moi atractivo, eu creo que polo estilo, polos colores, inda que sexa moi clásico o puño e quizá esas letras estean aí ciscadas, pero hai algo interesante, definitivamente. Logo temos o Partido Socialismo e Libertad, o PSOL, que creo que é o logo máis divertido de todos os que metín aquí. Ademais de que cadra o nome do logo que a idea de esperanza, así nun país como Brasil, no? Estaría de 10 se non fose porque é como moi debuxo, no? A execución non é full diseño, pero entendo porque é un logo que está debuxado por Ciraldo, no? Que é un mítico ilustrador que sería como se aquí o logo de Esquerda Unida o debuxara a Ibáñez, por exemplo. Logo temos o Partia Racem, que é o Podemos polaco, basicamente. Este tipo de cousas que me fan gracia, ¿no? Porque cadra co espírito da indignación, ten o punto de ruptura, como a que se lea a proposta de venta no propio logo. Eso pareceme moi interesante, moi original. Eu creo que transmite o que ten que transmitir, ¿no? E acabando cun clásico temos o Partido Socialista Popular de Tierno Galván, que logo se fundiría no PSOE, ¿no? É o mítico caso de mellor idea que execución, ¿no? Eu creo que está ben tirado, ¿no? É como ver unha liña temporal na que a Paloma da Paz sustitúe a rosa como símbolo da socialdemocracia en España. Na categoría de 8, comezamos co Partido Obrero Unificado Polaco, que foi o partido de Estado da República Popular Polaca. Esta é a última versión dos 70, despois de unha proposta anterior que supoño que eran as letras dentro da silueta de Polonia. O sea, a min recórdame un pouco a un logo dunha radio ou algo así. Eu creo que transmite o espírito, no, moderno e interesante. Como non, tiña que estar o primeiro logo do Bloque Nacionalista Galego, que ten todo o que a min me gusta, que é a bandeira, as maiúsculas. O sea, sempre me rayou que a estrela, ao estar como girada, parecera que está boca abaixo, pero, bueno, eu creo que lle perdonamos todo, é un logo que vai no corazón da xente. A parte, moi potente, léese ben de entrada, eu creo que sabes o que hai cando ves o logo. Logo temos os socialdemócratas de USA, que non son os demócratas socialistas, hai como 1 millón de decisións por aí. Isto como a versión americana do puño a rosa, pero o puño é o da Estatua da Libertad. Mola que sexa un logo cun trazo máis libre, no? E a tipografía tamén é moi moderna para ser un logo, pero creo que tamén vai moito co rollo dos 70 e está bastante interesante. Creo que é un dos logos máis únicos que hai en todo este recopilatorio. Logo o Partido Comunista de Irlanda, e que podría ser un dos meus favoritos tranquilamente, pero é un logo que é unha bandeira, entón aquí xa me perden un pouco. Que precisamente mola porque é un logo cunha bandeira, pero é que claro, estamos xogando a ser
diseñadores, non? Eu creo que o máis chulo é que collen a bandeira da tradición republicana irlandesa e mezclan cos seus logos, cos seus colores e queda unha cousa chulísima, pero unha bandeira dentro do logo. E chegamos ao top 3, isto é categoría casi perfecta. O logo do PSOE, o clásico, o logo de Cruz Novillo, que é unha versión máis limpia e máis formal do logo do Partido Socialista francés. É o curioso que aquí é onde gaña o español ou o francés, e que o puño é da man esquerda no español e da man dereita no francés. Polo tanto, eu creo que aquí o discípulo gañou o mestre. E logo temos o Partido Comunista de España no top 2, que eu creo que é o mellor logo de partidos comunistas do mundo. O sea, está moi ben diseñado, as letras están ben integradas, ainda que podría haber detalles, non son as letras perfectas, pero está moi ben en conxunto. E como dato, no 2017 meteronlle unha estrella de internacionalismo proletario xusto cando abandonan o federalismo, non? Que cousas. Pero o logo está no top 2 desta lista, definitivamente. E para min, o mellor logo, por chamalo de alguna forma, dos que fun atopando por Twitter e buscando así un pouco máis, é o do Partido Social Revolucionario, que estos son os socialdemócratas de extrema esquerda, pero máis revisionistas que os bolcheviques. Non tan esquerda, non? Aquí hubo como unha facción. O logo é terrible a día de hoxe como logo, isto non cabería nunha foto de perfil de Instagram, pero é que, claro, durou do 1901 ao 1921. Eu creo que isto iba en bandeiras, ten un montón de cousas. Ten as flores tradicionales, ten tradición, ten ilustración, ten unha cara, que é o sol, ademais, ten as letras do partido. Eu creo que vai tan en contra das reglas do que debería ser un logo que precisamente por eso me encanta. O sea, é chamativo, ten flores, ten colores, ten de todo. E a pesar de que polos códigos de hoxe isto sería un mal logo, eu creo que para o momento era o mellor logo que podían ter. O sea, é dicir, isto chama a atención de campesiños e labregos de todo o mundo. O sea, un mal logo, unha boa imaxe. Eu creo que isto non se suele atopar moito. E isto foi todo. E se tes algún logo que creas que debería incluir ou algún logo que penses que non está na categoría correcta, deixamo todo en comentarios e faremos parte 2. E feliz 1 de maio, traballadores e deseñadores do mundo unidos.